Vimos, coa información deportiva, a triplista ribeirense Ana Peleteiro mellorou seu registro da pasada semana cun salto de 13,89 no Meeting Internacional de Barcelona. Ainda non marcharon os ecos do Campeonato de España de Clubs celebrado o pasado sábado en versións feminina na Copa Iberdrola e masculina na Copa da Real Federación Española de Atletismo e o atletismo volteu a cobrar protagonismo no Palau Sant Jordi o lunsco Meeting Internacional de Barcelona que por primeira vez desputouse neste maravilloso olímpico pabellón. A competición organizada pola Federación Catalana de Atletismo contou cun amplo programa de probas que se prolongou ata as 8 e 20 foi ofrecido por streaming. Destacaron no mitin nomes tan importantes como da actual campeóa da Europa en pista cuberta, Ana Peleteiro, que volveu ao pasillo de saltos tras a súa actuación hai poucos días en Karlsruhe donde foi ata 13,85 no seu debut invernal. En fronte tivo a líder mundial do ano a cubana Lía Dagmis Pobea, con quen se enfrentou en terras alemanas e que venceu daquela con 14,54 metros. Foi esta a proba máis interesante sobre o cartel no mitin de Barcelona, Finalmente, Povea gañou con 14,26, mentre Peleteiro mellorou o seu rexistro con 13,89, unhas boas sensacións de cara ao Campeonato de España e o Europeo.